Esta é unha sección na que falamos de ciencia, pero como funciona isto exactamente? A ciencia que é un montón de datos coñecidos, é o que din unhas persoas con bata branca, o que din os libros ou o que demora. Segundo o Dicionario da Real Academia Galega, a ciencia é o conxunto dos sistemas de coñecemento con obxecto e métodos de estudo determinados e baseados en leis obxectivas que se poden verificar. Pero, como se fai a ciencia? Ás veces escoitamos tío a ciencia ou isto científico e parece que con iso xa abonda para que algo sexa certo. Claro, porque se algo é científico é que é certo, non? Depende. Porque noutros momentos houve cousas que se deron como certas, no sentido de comprobadas científicamente, e despois resultou que non era así, como que o peixe azul era malo, que fumar era bo, a suposta inferioridade intelectual das mulleres ou a frenoloxía. Pero entón, como podemos saber se algo é científico? Habrá un método, non? Hai, chámase método científico, e consiste nuns sinxelos pasos para responder preguntas sobre o mundo que nos rodea. Así, o primeiro é observar este mundo, a realidade. Despois formulamos unha hipótese que sería a explicación a un feito observado que queremos demostrar. Entendo, como, por exemplo, observar que as cousas caen sempre cara abaixo e formular unha hipótese que podría ser que canto máis pesado é un obxecto, máis rápido cae. Sí, iso en concreto comprobou no Galileo Galilei. Ainda que o método científico empezou a tomar forma tal e como o coñecemos no século XVI, con Descartes, xa dende o antigo Egipto e a Grecia clásica, as persoas sabían que para comprobar hipóteses había que facer experimentos. Sí, pero, a ver, espera un momento. Estamos falando de que os corpos caen e pasamos a Grecia clásica e o antigo Egipto. Non nos estaremos desviando un pouco? Sí, te razón. Os corpos caen non porque pesen máis ou menos, senón pola lei da gravitación universal. Pero para descubrir isto, había que facer un experimento, como fixo Galileo. Se non recordo mal, o que fixo foi tirar dous obxectos dende un lugar elevado, un máis pesado que outro, e contar o tempo que tardaban en caer. E resultou que caían ao mesmo tempo, co cal o peso dos corpos non tiña nada que ver. Exacto. Polo tanto, a hipótese queda refutada. Para que este experimento sexa científico, ten que cumprir dúas condicións máis. Ten que poder ser replicado, é dicir, repetirse as veces que se queira por calquera persoa e producir os mesmos resultados. E, ademais, ten que permitir facer prediccións. Por exemplo, neste caso, podemos prever que calquera corpo que caia fará unha aceleración constante que se pode medir e calcular. E que te parece se replicamos nós ese experimento? Por exemplo, temos un libro e un folio, obxectos de diferentes pesos. Se os deixamos caer por separado, sabemos que vai pasar. Evidentemente, cae máis rápido o libro que o folio. Pero imos ver que sucede se facemos un segundo lanzamento cambiando un chisco a situación e colocando o folio en riba do libro. Comprobamos que neste caso caen á vez, e isto acontece porque ao colocar o folio por riba do libro o que conseguimos é evitar o freo que provoca o rozamento do aire. Polo que, se fixésemos isto no baleiro, os corpos caerían ao mesmo tempo, independentemente da súa masa, é dicir, que o peso dos corpos non importa. Por suposto, este é un exemplo moi sinxelo de aplicación do método científico. Para feitos máis complexos é necesario deseñar experimentos tamén máis complicados. Ademais, moitas veces é necesario controlar o efecto que teñen no noso experimento outras variables que poden interferir, ou os nesgos propios do observador. Así que, para recordar, cales serían os pasos do método científico? 1. Observación. 2. Formular unha hipótese. 3. Experimentación. 4. Verificación. E 5. Replicación. 5 sinxelos pasos para entender o mundo que nos rodea. E se che gustou este vídeo, compárteo coas túas amizades e lembra que nos podes atopar en praza.gal e nas redes sociais de Praza Pública. Adeus! Abur!